Matar o Minotauro Cubo. Estas historias de Teseus e Minotauros que nos contos sucederon nos labirintos. Son só dos encontros que se levan dado, que se están a dar e que se darán en calquera dos infinitos labirintos con esa fatal matemática e persistente constante. Cando nos relayamos da nosa impotencia e do noso sino, temos que nos lembrar dos heróis e dos monstruos encadeados aos labirintos. Non hai saída maior nem máis espantosa. Iso sabémoslo cando desde aquí fora sentimos voar o Minotauro. En unha entrada de Julio Cortázar, un gran novelista, tamén ten un libro de relatos curtos que se chama Historia de Cronopios e Famos, que tamén vos recomendo. E entraría, sabes de quién es hermano? Del laberinto, de su cárcel misma. O caracol horrendo, hermano de su jaula, de su prisión de piedra. Ao fondo do corredor, Teseo viu unha claridade. Encolleu o estómago e tensou os músculos. Todo o seu corpo puxose alerta. Por fin chegara ao cabo. Agora tiña que ser decidido e rápido. Mirou a man dereita e viu a espada, tesa como unha millona. Sentiu unha dor no peito, batía como un tambor e colleu aire para semilla. O corredor dobraba cara onde viña a luz. Arrimouse a parede e foise chegando. Asomou media cara, asexando. Que era aquí? Desconcertado viu un cuarto cunha mesa chea de papel rebote e unha butaca de pano verde, unha testa de touro pendurada dunha parede. Sacudiu nun estrondo e un lóstero, luciñas de cores e lobos de lobos. Sentiu un zoar de fondo na cabeza como un roncón e sobre él unha dor intermitente como se lle latexasen os miolos. Nun lado da cara sentiu unha opresión lisa e fría. Volveu a sentir os latexos nas tendas. Abriu os ollos, unha superficie de pedra estendíase á frente dos ollos, pechounos. Novamente a presión na cara. Abriu, a superficie que tiña adiante remataba noutra que estaba de fondo. Era unha parede, estaba caída. Deranlle un golpe. Matinou, tiña que erguerse. Moveu a cabeza e sentiu como se lle crebase. Gateou de a parede e sentouse arrimado a ela. Respirou varias veces cos ollos pechos. Colleron por sorpresa, tiña que se recuperar. Perinte estaba vivo. Cacheou coa mirada pola espada. Non estaba. Nin o cabo na cintura. Collero descoidado e agora estaba desarmado. Pero tiña que reaccionar a xiña, buscalo e matalo. Matinou entre o balbordo da cabeza. Pouco a pouco foi no penetrando a sensación de que era observado. Mirou para un lado e o seu rostro amosou un susto que o sacudiu. Ali estaba, sentado no sillón verde. Unha bata gris e chinelas, fitando con aqueles dous puntiños negros. Estivera ali todo o tempo, follando para ele, compracéndose en verlo arrastrarse e laiarse. Sentiu vergoña de estar ali tirado. Fixo un esforzo por darlle dignidade a súa expresión e aguantarle a mirada. Era delgado, pel moi pálida e pelo moi puro. A boca pequena e fina, miraba o sorrindo, medio tapada por unha man nudosa que repousaba o cóbado nun brazo do señor. Tranquilo, levo con calma, debe che doer a cabeza, dixo o sorrindo. Colleu un dos papéis de prima da mesa e puxose a facer como que o lía con interés. Teseo, ollando para él, coa boca inconscientemente aberta, maquinaba con esforzo que o que estaba humillando non facéndolle caso. Iso era o que quería, humillar. Quen se cría? Seguro que coidaba que estaba derrotado. Él era un atleta forte, afeito a pelexar. Tiña vencido os rivais 5 veces máis rexos que aquel furricano. Pero atacaron a traición. Se non fora por esa traidoría, acariñou a cabeza dorida con a mano. Doiche! Riu o outro señoría da lista do papel. Estaba sentindo dela aquel cabrón. Quen se cría? Agora non tiña espada, ainda lle dolía a cabeza. Lemprouse dos 3 anos que pasara preparándose para se enfrentar ao Minotauro, a despedida que fixeran os vellos, confiaban nele, toda Atenas confiaba nele, e ele ali tirado. Fechou a boca nun xesto de determinación, non lle facía falta espada, fixo por se erguer. Non fagas tonterías, agora a súa voz tiña gume como un coitel, unha enorme pistola automática na man, sacara nun só movimento lixeiro entre os papéis. Teseo ficou hipnotizado polo buraco negro que fitaba. Denantes que deses 2 pasos tiñas a cargador inteiro na barriga. A faciana era rígida, máis que seria. Senda outra vez, o venceu. E tranquiliño, case que non moveu a boca para falar. Con outro movimento lixeiro volveu a deixar a pistola en riba da mesa. Así está mellor. O ton da voz era tranquilo outra vez. Que me vai facer? Escapouse a Teseo. O momento sentiu vergonha. Outro, sen case mover a boca, botou unha risada choca que logo pasou e non deixou rastro.
para que me buscabas, era o estabas arriba outra vez dele e non podías facer nada. Non teñas medo, cazador cantado, porque supoño que neste intre tes medo, desarmado, sen un fío para aguantar, estás nas miñas mans. Debes de sentir o medo por todo o corpo, non te deixa pensar, poncha mente en branco, alerta, sacudida con un frío que te coñes o estómago e que te uniza os pelos. Ou é a calor que te fai arder a faciana e que te remexa as tripas? Sí, estás sentindo o medo porque xa non podes voltar, estás aí tirado, en troques que eu podo te matar a ti. Os heróis non sentidos o medo. Agardaba que lle contestase? Non, só quería atormentar. Nunca maquinara no medo, nin lle pasara por maxín, sempre ocupado preparando para pelexar. Tampouco lle falara a ninguén de que podía morrer no labirinto. Él era Teseo, tiña que matar o Minotauro e sair victorioso. Todo era de sorte, él era a víctima. Que lle iría facer? Matalo, o máis seguro, e primeiro torturado e humillado. Puxo un xesto de serenidade na cara, o xesto que adoitara de todo. Non debía matinar máis naquilo. Os heróis non tiñan medo, nunca soubera dun herói que tivese medo. Non che teño medo, home Minotauro, ou o que sexa. Eu sei que non podo morrer, e sei que vou sair victorioso. Ti non podes cambiar as historias que repitan os rapsodas. Teseo sentiu a voz brutosa. Nin podes cambiar as lendas que contan os vellos os nenos, nin quebrar todas as xerras pintadas nas que te mato unha e outra vez. Sempre te mato. E non podes cambiar o mito. Eu viñen para que ti morras. Me matou triunfante e sentiu rebulir o sangue, o corpo disposto para matar. Só freaba a impasibilidade do outro. Es un inxenuo, dixo con desgano, case sin mirar. Teseo desconcertouse, pero teimou. Ti sabes que é certo, case vergonha. Non queiras cambiar o que non se pode. É certo, asentiu con tranquilidade. Teseo mata sempre o Minotauro, pero eu non quero cambiar reino. E se che dixese que eu non son Minotauro? Dixo un silencio complacente, ollando o peito do rocianero. Teseo pestanexou e volveu deixar colgada a queixada. Logo os ollos saltándome para a cabeza de touro na parede. Pode que esa cabeza sexe o que quero do Minotauro. Iso é a súa lembranza que caía incansable pola primeira volta do labirinto. Comprendíase naquela ollada pámpana que esculcaba a verdade na cabeza do touro. Ou puidera ser que Minotauro ente xa máis existise. Eu pois son un arquitecto condenado aquí polos reis Minos. Quen? Dédalo. Se cada. Puidera ser que un arquitecto chamado Dédalo se enamorase un día da reina. Que o rei fose informado deste amor, sencillo por unha doncela da reina, e que este, disimulando os triunfos e sonreira, le encargase ao arquitecto que construíse un labirinto do que ninguén pudese sair. Unha vez construído, botaron el dentro, dicindo ao mundo que lle estaba pechando o Minotauro, un monstro de corpo humano pero con cabeza de todo, un monstro o que había que manter. E se así fose, dítese orgulloso. Na corte saberíase que non era o Minotauro, senón Dédalo, que estaba ali pechado. Quen vai negar a palabra do rei? Dixo con un sorriso pousado na boca. Pero se ti foses verdadeiramente Dédalo, dixo con brillo de inteligencia no llano, saberías como sair de aquí. Sen os planos, nin o propio arquitecto sabería como sair. Remexou os papéis de arriba da mesa, por máis que procurase o senso das voltas e reviravoltas destes carreiros en norte onde non chega o sol. Dédalo era un bo arquitecto, sorriu sen alegría. Teseo ficou calado, ollando a mesa chea de papel. Sen decatarse, estaba acarillando a cabeza, quizáis fregando o lugar do golpe ou quizáis axudándose a pensar. Se todo é un engano, podemos ir os dous. A volta con que sigamos de volta o fío que te quitaxes. Eu voltaría ao meu país e contaría a verdade do labirinto de Minos e ti podrías fuxir onde quixeses, mesmo no meu barco. Miro implorando, eu sacaríate da illa. Estaría ben, pero como ti ben dixeches antes, eu non podo cambiar o mito. E o mito di que Teseo sai do labirinto despois de matar o Minotauro. Así que ben puidera ser eu ese Teseo. Sairía co meu fío e o gume da espada sanguiñenta. Ti quedarías morto, ao pé desta cabeza de touro e a túa cabeza de touro. Calou e ollou aquel resto desafougado. Ou podía respectarche a vida, e ainda que sería peor, e non es máis que un cachorro pelexón. Terías que aturar a soidade do monstro. Sería unha crueldade maior. A min vino entrar, saberán que ti non és o verdadeiro Teseo, e haberá quen te recoñeza, quen se lembre de Dédalo, o arquitecto. O verdadeiro Teseo, dixo con desprezo. O mito non fala nin de verdadeiro nin de falso. Colleu a pistola e apuntóle, e
vai preguntar cal Teseo é. Teseo sentiu tornar a dor na cabeza e arrepios por todo o corpo. Agora había nun currucho do cuarto a espada e o vento, xusto cando ia morrer e xa non os precisaba. Sentíase a piques desaloncado, como un neno diante daquel home. Se o visen os vellos de Atenas, pero non voltaría, le daría limón. Encolleu a cabeza, abrazou os ollos, pero Minos non o deixará sair. Pode Minos cambiar o mito? Dixo con seguranza. Chora, rapaz. Os heróis sodes febles, só valedes para heróis. Tinde xamais farías un bo minotauro. Cun suspiro, guindou a pistola na mesa. Teseo ficouse moverse ollando para ele. Que quería agora? Non o ia matar. Ergueuse do sillón con traballo e con andar canso. Achegouse a testa do touro e ficou ollando para ela de costas a Teseo. Se cadra non son dedas, e non son máis que un pobre minotauro, faláballe de costas. Daquela non me valería de nada matar, nin sair daqui. Os monstros levamos o labirinto dentro de nós e non podemos sair fora. Nese caso, érame mellor deixarme matar por ti. Libraríame do migallo e gañaríalle partida a Minos. Acariciaba o foquiño da silandeira cabeza. Teseo matinón lixeiro. Tiña que coller espada e sen darlle tempo de recatarse e coller a pistola. Ergueuse áxil